Aprobada a Constitución, o presidente Rosón, buscando unha autonomía cos maiores apoios posibles, fixo que a Xunta Preautonómica aprobase a creación dunha comisión para a redacción dun proxecto de estatuto na que participasen tamén os principais partidos extraparlamentarios. Foi a chamada Comisión dos 16 polo número dos seus membros, 8 da Unión de Centro Democrático, 2 da Alianza Popular, 2 do PSOE, 1 do Partido Comunista, 1 do Partido Galeguista, 1 do Partido Obreiro Galego e 1 do Partido do Traballo. O presidente da comisión, Manuel Reimóndez, da UCD, era un galeguista convencido. O Partido Socialista Galego e o Bloque, que seguían rexeitando a solución autonómica fixada na Constitución, declinaron a invitación. Estaba claro que todos os integrantes da comisión aceptaban a autonomía, pero non todos querían a mesma autonomía. Na Comisión dos 16 penso eu que todos os partidos ían unha nota común. Non sabían ben ao que ían. Non tiñan as ideas claras. Dentro deses marxes, eu diría que a Alianza Popular levaba dúas ideas claras. Unha, que a autonomía tiña que ser igual para todas as comunidades autónomas. De modo que, se vascos e catalans puñan un tope, ese tope tiña que ser o mesmo para todos. Segundo, en todo caso, a Alianza Popular quería que ese tope fora baixo. Esa é a verdade. Quería autonomía, pero seria, non moita. Aspectos específicos que nos defendemos en este Estatuto de 16 foron aspectos relacionados co tema de lingua e cultura, era algo que nos preocupaba que no futuro Estatuto de Autonomía se contemplara, o poder das diputacións que nos preocupaba, no sentido de que houbera unha coordinación e non fora un poder paralelo á Xunta, todo o tema da representación parlamentaria, de que se seguiran pois, unhos porcentaxes máis ou menos semellantes aos que se seguían para outro tipo de legislacións, e en xeral todos aqueles aspectos que de unha maneira xa históricamente estaban aprobados e estaban conseguidos a través do Estatuto de 1936. En todo caso, e coa excepción de Rosón e algúns máis, a UCD Galega amosou un notorio desinterés polos traballos da Comisión e deixouna facer sen descubrir en ningún momento as súas cartas. Cecais porque, deixando aparte os casos catalán e vasco, aínda non tiña moi claro como encaixar o resto no estado das autonomías. Pero a Comisión cumpriu ben a encomenda que lle fixeran. No seu seo, todos souberon ceder a prol do acordo final. Eu penso que a actitude que tivemos, vamos, que tiven eu representando a Alianza Popular, sen que ninguén me chamara por iso a atención, ni moito menos, senón ao contrario, que me felicitaron, foi máis ben facer de mediador entre os extremos que ali estaban representados pola UCD e o PSOE. Eu sempre procurei achegar a nosa posición a do Partido Galeguista. Non a do POG, que era outro brazo nacionalista, digamos, senón a do Partido Galeguista, porque pensaba que un estatuto que non levara o espírito do galeguismo, pois sería eivado, sinceramente. En tres meses, redactouse un proxecto de estatuto aceptable pros nacionalistas presentes e equiparable en moitas cousas aos de Cataluña e o País Vasco. Agora, o camiño da autonomía parecía máis doado. O texto final foi para min bo. Home, tiña defectos. Se entenden por defectos aquelas cousas coas que un non está de acordo. Pero non importa tanto cada liña dun artigo como o espírito do texto. E o espírito do texto era de concordia. Era de unidade, era de amor a Galicia. Era serio, non era provocativo con ninguén, non era estrafalario. En realidade, aínda que as palabras finais non concordan á letra co vixente estatuto, se parecía moito máis que ese contraestatuto que se fixo no chamado Pacto do Hostal, probablemente non porque as persoas eran distintas, pero non por culpa das persoas, sino polo espírito que animaba a uns e a outros.
Pero a autonomía non era a única cuestión que preocupaba aos políticos galegos. A entrada en vigor da Constitución implicou a disolución das Cortes Constituintes e a convocatoria de eleccións legislativas. O goberno de Suárez fixou nas pro 1 de marzo de 1979. A campaña electoral comezou o 7 de febreiro. Era o momento de ver como se adaptaban as diferentes tendencias políticas ao novo sistema e como influíran no electorado as actitudes de cada quen durante o proceso constituinte. Porque, quen máis quen menos, todos cambiaran dabondo nos últimos 2 anos, agás algúns grupos marxinais de extrema dereita e extrema esquerda que seguían erre que erre coa mesma canción de sempre. Como a Liga Comunista Revolucionaria, que como se nada pasara, continuaba berrando nin pactos nin consenso á esquerda obreira ao Parlamento. Ou no extremo contrario, a residual Falange Española. Hoy, ante esta nueva confrontación electoral, no nos queda más remedio que alzar nuestra voz y denunciar las injusticias, atropellos y cambalaches de la clase política y hacer incómoda, al menos, su labor de engaño al pueblo español. Entendemos que la situación actual se ha montado gracias a los hombres del régimen anterior, hombres que estuvieron en el poder, que se beneficiaron de él, que se doblegaron todo lo que fue necesario para continuar en sus cargos, que bailaron al son que les tocaron y una vez muerto Franco, con tal de seguir conservando sus puestos, siguieron bailando con todo entusiasmo, aunque la música era ya totalmente diferente. Pero non era este o caso dos que contaban, pouco ou moito, na dinámica política. Alianza Popular, agora rebautizada Coalición Democrática, xa asumira o carácter irreversible da nova democracia, autonomías incluídas. E coa súa mensaxe conservadora e de orde, procuraba non só integrar no sistema o que daquela se chamaba franquismo sociolóxico, senón ampliar a súa base electoral ata abranguer esa suposta maioría natural que Fraga creía súa, pero que nunca conseguiría no conxunto de España. En el centro de tu vida, en el centro de tu alma, en el centro de tu región, en el centro de tu futuro, en el centro de tu problema, siempre habrá un hombre de Unión de Centro. A Unión de Centro Democrático encarnaba a transición e navegaba co vento de popa, aínda que cada vez estaba máis dividida por dentro. Só tiña que conservar o gañado. E para iso, Adolfo Suárez deu botar unha man aos seus homes en Galicia. O PSOE, rearmado cos novos efectivos, aspiraba a mellorar moito os resultados do 77. En cambio, os comunistas do Partido Comunista de Galicia non conseguían desprenderse da imaxe responsable do desastre electoral do 77, pese a que facían todo o posible por presentarse tamén como demócratas, progresistas e galeguistas. Pareceme moi importante que os partidos galegos tomemos unha postura moi decidida en favor da prensa en galego. Sabemos que é difícil para os lectores, é un pouco máis difícil que en castelán, pero nós que reivindicamos a cooficialidade da lingua galega, non basta con eso, non é necesario. Se o galego ten que ser a lingua moderna, se temos que reivindicalo e con eso recuperar a nosa dignidade e a nosa identidade nacional, hai que promovelo día a día. E desta vez, unha parte do nacionalismo daba mostras de aprender da realidade. O Partido Galeguista, o Partido Obreiro Galego e o que quedaba do Partido Socialista Galego formaron a coalición electoral Unidade Galega, nun intento de agrupar todo o posible o voto nacionalista. Unidade Galega constitúese en 1978 dentro do punto de vista do PSG como a unidade posible do nacionalismo. Non estaba predeterminado de que a composición de Unidade Galega fora a que finalmente resultou, senón que o que se buscaba era pues, agrupar forzas conscientes do momento político que se iniciaba. Ainda que había contradicións evidentes, había ainda moita xente que pensaba que estábamos no momento da ruptura e outros pois, que xa veíamos que nos encamiñábamos cara a unha reforma.
e iso condicionaba, desde logo, a aposta política que había que facer. E con esas contradicións convivimos todo o tempo en que existía Unidade Galega e incluso o conxunto do nacionalismo. E xa digo, non se pretendía que ningunha forza política quedase fora, pero non foi posible agrupar máis as forzas. E ese pois, foi, digamos, o contexto que condicionou ou que, no que se constituiu Unidade Galega, que foi a que logo presentou a súa alternativa electoral nas eleccións xerais de 1979 e posteriormente nas eleccións municipais. O Bloque continuaba ofertando un programa que seguía centrado na ruptura das bases constitucionais. E con estes competidores, celebráronse 1 de marzo do 79 as segundas eleccións xerais da transición. A xente xa estaba algo máis afeita a isto de votar, pero non demasiado. De momento viñeron a votar unhas 180 ou 200 persoas pola mañá. E que censo tiene este colegio? 1200. E a xente está enterada de... viene preparada para votar, está enterada de como é a fórmula para votar, ou piden moito a ayuda de ustedes? Bueno, no, piden ayuda, a maior parte non está enterada. Veo que tiene usted dos carnéis de identidade, que va a votar por dos personas? Pues sí. Pero, Porque la que vengo, el carnet que traigo, pues no puede venir. ¿Qué pasa, que está enfermo? Pues sí. ¿Y usted también votó? Sí. Sí. ¿Conocía el partido al que votaba? Sí. ¿Y el programa político del partido lo conocía? Por televisión. Muy bien, muchas gracias. ¿Han ido a votar? Sí, señora. ¿De dónde vienen? ¿Vienen de muy lejos? De 2 kilómetros. ¿Es la primera vez que viene usted a votar? Ah, ya voté otra vez. ¿Estos 2 kilómetros los ha hecho usted andando? Sí, el ojo, sin ganar nada. Se ha levantado usted entonces muy temprano. Uns votaban o que querían, outros o que lles decían, e outros a ollo. E sempre entre o escepticismo e a esperanza. ¿Y qué le parece a usted esto de venir a votar? Ay, a mí no me parece nada, como no sé nada. ¿Cómo que no sabe nada? Nada, yo de partido era un vivo, entonces... Ni entendo, entonces que... ¿Pero qué le parecen los políticos? Bueno, no digo nada, yo digo nada. Nada, nada. ¿Cree que van a arreglar el país? Si lo arreglaran bien era el labor, claro que sí. ¿Y usted va a venir a votar también? También vengo a votar, sí. ¿Qué le pareció toda esta propaganda que se hizo estos días de la campaña electoral? A mí esto me parece muy bien. Parece moi ben, porque nosotros queremos estar ben, e se nos puñeran ben, contentos nos tendrían. Pero usted está contento ou non? No, eu estou contento, sí, estou contento. ¿Conoce perfectamente el programa político de las personas a las que va a votar? No, eu mucho de eso no conozco, pero me doy una idea por eso. Vamos a ver o que faramos aí, vamos a facer o que nos manden aí dentro. Pero bueno, ustedes no saben a quién va a votar, a qué candidato. No, nos estamos aquí, que nos tenemos que votar lo que nos mandan, que no lo sabemos. Claro. ¿Conocen ustedes a los políticos que hay actualmente en España? No. ¿No los conocen? No. No nos vamos a conocernos. Nos aquí, no, al día que somos aquí, que vamos a conocernos, Dios mío. Por favor, déjenos pasar, que tenemos que decir. ¿Usted ya sabe a quién va a votar? Sí. ¿Esas son unas candidaturas que en las anteriores elecciones? Sí. ¿Usted conoce el programa político de ese partido al que vota? No. ¿Y el líder del partido? Casi nada, de entender de esto, casi nada. ¿Usted ya sabe a quién le va a votar? ¿Se conoce al partido al que va a votar? Es que es un problema. ¿Qué pasa, que tiene dudas a quién vota? No hay duda ninguna. ¿Y usted es el partido al que vota? ¿Es el que ha votado en anteriores ocasiones, en las otras elecciones del 15 de junio, o es otro partido? Estas sí que son explicaciones. Eu non conocía, pero eu fui votar, votei por un. E quen le dijo que votara ese partido? A mí non me dixo ninguén nada, eu fui votar a miña idea. Arrei unha papeleta, votei na urna e listo. Puxe no que le vi de por aí, non máis. Canosa. Con estes bimbios, fixos o cesto dos resultados. Houbo moita máis abstención que no 77, case a metade do censo. Número 2.
UCD perdeu 105.000 votos e 3 deputados, pero continuaba dominando, pois sumaba case tantos como todos os demais xuntos. O PSOE pasou de 3 a 6 deputados e a Alianza Popular quedou como estaba cos seus 4 deputados. Todos os demais ficaron outra volta fora do Congreso. Unidade Galega só sumou 7.000 votos aos conseguidos no 77 polos partidos integrantes. O PCG gañou uns 9.000 votos. En cambio, o Bloque Nacional Popular Galego case triplicou os seus apoios anteriores. E sen acougo, empezou a campaña das primeiras eleccións municipais. Pois para que renovar, para renovar. E usted pensa participar en votando? Pero si los que candidatos son gente buena e nueva, muy bien. Si son los de recuque, no. Los problemas que tiene Vigo son muy importantes y trascendentes y es necesaria una renovación de gentes que vengan con ganas, con espíritu, con afán de trabajo y que puedan afrontar estos problemas y resolverlos adecuadamente. A tendencia descendente da UCD, o estancamento de Coalición Democrática e o leve ascenso das forzas de esquerda e dos nacionalistas que se manifestaran nas eleccións xerais, confirmáronse nas municipais do 3 de abril, especialmente nas cidades. Os resultados foron sinceramente inesperados para todos en Vigo. Había un candidato cantado á alcaldía de Vigo, que era Víctor Moro. Don Víctor Moro había sido director xeral de Pescanova, había sido director xeral do Banco de España, era subsecretario de Pesca e Mariña Mercante, naquela mesma ocasión, nas filas de UCD, e pensaba toda a cidade que era o alcalde que iba a ser alcalde de Vigo. Foi unha sorpresa a memoria histórica de votos socialistas que encheron as urnas de algún xeito ese día e que os progresistas desta cidade nos xuntamos para dar unha alternativa de progreso a Vigo. Gobernei con 5 partidos políticos diferentes, ademais do meu, o Partido Comunista, POGA, Partido Galeguista e Bloque. E a verdade é que hoxe somos amigos, teño a honra de decir que somos amigos aqueles que gobernamos xuntos. Tamén lle ofrecimos, porque o noso interese era consolidar a democracia, ofrecimoslle concelleiros e delegacións á dereita, algúns aceptaron, a UCD non, pero sí, Alianza Popular entón, e, polo tanto, fixemos da necesidade de virtud. Cando non esperaba a ninguén que eso pasara, en Vigo consolidamos unha etapa de crecimento social e económico moi importante. Estaba claro que unha alianza de centro-esquerda podía privar a UCD de moitas alcaldías, algunhas moi importantes. O Bloque Nacional Popular Galego negouse unha vez máis a pactar cos españolistas, e cos seus 258 concelleiros só obtivo as 9 alcaldías de municipios pequenos que lle correspondían en solitario. Pero o PSOE, o PCG e Unidade Galega si asinaron no Hostal dos Reis Católicos un pacto poselectoral que configurou un mapa municipal galego moito máis progresista e galeguista do que resultaría da ausencia dese pacto. E aínda que a UCD conseguiu o goberno dos concellos de Santiago, Ourense, Pontevedra e Lugo, e a maior parte do resto, o PSOE obtivo 20 alcaldías, delas a de Manuel Soto en Vigo e a de Xaime Quintanilla en Ferrol. O PCG, 3. E Unidade Galega conseguiu para Domingos Merino o gran triunfo de ser o primeiro alcalde democrático da Coruña. A esquerda nacionalista ou non, podía aplicar os seus plantexamentos nas dúas cidades máis grandes de Galicia. O programa de Unidade Galega, ademais das particularidades locais que hai que situar nun momento en que o Concello da Coruña ten o maior descreto político e ético de toda a súa historia, posiblemente, pois se sustentaba nos conceptos que eran os básicos do programa nacional de Unidade Galega, como era a democratización dos concellos, entón unha tarefa a conseguir, a participación ciudadana, a transparencia na xestión, a austeridade e, ademais, a galeguización. Eu creo que todo isto era un programa que hoxendía podía parecer que algúns desas cuestións aparecerían obvias. En moitos casos, eu creo que ainda son cuestións pendientes,
pero que confirmaban en no seu momento toda unha declaración de principios políticas e un programa a seguir, que foi o eixo do programa que pretendeu aplicar Unidade Galega en ese mandato. O Partido Socialista, co que eu me presentei ás eleccións á Alcaldía de Vigo en 1979, levaba un objetivo fundamental na súa campaña, como non podía ser de outro xeito, que era consolidar o proceso democrático que se estaba a vivir en España. Un proceso democrático que os demócratas que estivemos a traballar na clandestinidade nos había costado moito esforzo, pero felizmente o habíamos contado. Lamentábamos, e eu laiábame no pleno en que tomaba posesión como alcalde, de haber perdido a tantos vos compañeiros polo camiño. Precisamente dixen aquel día no pleno, e o lembro perfectamente, que eu non recoñecía máis lexitimidade antes que a min, co anterior alcalde de Vigo, o señor Martínez Garrido, fusilado polo, entre comiñas, delito de haber sido socialista no ano 36. Recollín emocionado aquel testigo, era moi novo, acaba de cumplir 34 anos, e, a máis de aprofundar na democracia, queríamos facelo buscando a participación maior posible dos cidadáns vigueses e das cidadáns viguesas. Sen embargo, as divisións da esquerda reducirían en pouco tempo este potencial. Todos se uniron contra a Unidade Galega na Coruña ata derrubar a Merino antes de que pudese demostrar se era capaz ou non de facer realidade os seus proxectos. Foise creando pois, un clima exacerbado de oposición, favorecido pois, pola influencia social e mediática de algúns das forzas en presencia, ao mesmo tempo pola deslealtade de algúns dos componentes do equipo de goberno, fundamentalmente do PSOE, o que provocou unha debilidade do goberno e unha asunción de responsabilidades por parte da alcaldía, que eu transformei nunha moción de confianza e que finalmente pois, ocasionou pois, esa perda de confianza por parte de algúns dos que me votaran para a elección de alcalde e que fixeron causa común pois, á dereita xunto co PSOE. E iso determinou pois, que eu me plantexara ou deixara a alcaldía nunha situación realmente moi difícil pola confluencia de forzas interesadas en que ese período terminara desde unha perspectiva política nacional galega e local. A propia Unidade Galega non chegaría ás eleccións seguintes, víctima do acoso exterior e das divisións internas. Que incluso no propio Partido Galeguista, pois, a veces existían posturas controvertidas e posturas diferentes en relación con o mantenimento da Unidade Galega. Logo xa a evolución, no sentido de que o PSG pois, constitúa a mesa en relación con co Bloque e tamén que o Partido Obreiro Galego constituía a Esquerda Galega, pois foron aspectos que, de alguna maneira, iban debilitando a coalición que, repito, en principio a expectativa era bastante grande e elevada. Tuvo unha expresión moi positiva nas eleccións municipais daquel ano. E incluso conseguimos, a través dun pacto da esquerda, a Alcaldía de Coruña, pero a diversidade constitutiva que lle deu aquel pulo, que contribuía a dar aquel pulo, pois ao mesmo tempo foi a causa do seu fracaso, non? Porque ante os problemas que houbo na posta en marcha da autonomía se manifestaron posturas moi diverxentes que levaron a súa división, non? E a súa frustración. Eu sempre defendía a creación de Unidade Galega e a súa permanencia, pero esas diferencias se fixeron absolutamente imposible. E no meu caso e no caso dos meus compañeros e compañeras deu lugar a evolución do POGA cara a esquerda galega como un intento de ampliar o abano de posibilidades e de continuar a nosa loita política. E da democratización dos concellos pasouse á democratización das deputacións provinciais. Aquí, o abrumador predominio da UCD no rural permitiulle o copo das presidencias. Enrique Marzani na Coruña, Luis Cordeiro en Lugo, Victorino Núñez en Ourense. De momento, todo eran parabéns e promesas de transparencia e progreso. Sería quen a nova democracia de conseguir que as deputacións deixasen de ser aqueles niños de caciques que xa denunciaran un século atrás todos os demócratas. Tempo o tempo. Cada día
ten o seu afán. E o gran afán do día seguinte foi de novo a autonomía de Galicia.